A Policía Nacional celebrou hoxe a festividade do seu patrón, os Anxos Custodios, cun evento no que 5 axentes foron condecorados pola súa valía, o seu bo traballo e o seu compromiso cos corpos policiais e a cidadanía. En Ribeira, como cada ano, quixeron levar a cabo un acto de gran valor na honra dos Anxos Custodios, comezando así a xornada na igrexa de Santa Uxía, celebrando unha misa oficiada polo cura Silvestre Marcel. Tras o acto relixioso, os asistentes dirixíronse á Casa do Mar, onde se realizou un acto no que alzaron a figura e o valor dos corpos estatais. Neste, 5 axentes recibiron a condecoración da Cruz Blanca ao mérito policial. A súa valía, a longa traxectoria e o bo traballo realizado durante a incautación do alixo na Pobra do Caramiñal foron algunhas das razóns que se puxeron en alza para dito recoñecemento. Adrián Campos, Belén Novo, Diego Rodríguez, Antonio Sotelo e Antonio Millán foron os nomes dos profesionais condecorados. O xefe da comisaría de Ribeira adicou unhas palabras tras os recoñecementos, coas que agradeceu e puxo en valor o traballo de todos os funcionarios. Quiero aprovechar este momento para rendir un sincero reconocimiento a todos los hombres y mujeres que integran la Policía Nacional de Ribeira. Su profesionalidad, su vocación de servicio y su capacidad de sacrificio han quedado patentes en cada actuación. Valga aquí nuestro sincero agradecimiento a la Guardia Civil, a la Policía Local y Protección Civil GAEM de Ribeira y Servicios Sanitarios. Gracias por su colaboración en la riña tumultuaria del 1 de julio. Evidenció la buena coordinación interinstitucional y la actuación inmediata ante este incidente imprevisible y de alto riesgo. Así mesmo, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez, tamén alzou o traballo dos corpos policiais, quenes, asegura, se encargan de manter segura a poboación grazas a un gran traballo de protección e proximidade. O labor policial non só se pode medir en números, en estatísticas ou en números de detencións que se poidan practicar. Mídese tamén co trato directo que os corpos e forzas de seguridade do Estado lle ofrecen á nosa cidadanía, estar presentes na rúa e dar seguridade non só co uniforme, senón tamén coa palabra, coa educación, especialmente coa escoita e comprensión daqueles problemas que nos pode trasladar a cidadanía ás persoas que estamos ostentando algún tipo de representación pública ou, no voso caso, sendo axentes da autoridade. Ao acabar o acto oficial, todos os asistentes puideron desfrutar duns pinchos na propia comisaría de Ribeira, poñendo así o peche a unha xornada de homenaxes e condecoracións.